A Policía Nacional detivo a un chamán en Queiruga, por todo son. Os axentes registraron a súa vivenda da que se levaron caixas. 3 furgóns da Policía Nacional e media dúcia de coches oficiais podían verse onte á mañá diante dunha vivenda na parroquia de Queiruga, en Porto do Son. Un amplo dispositivo coordinado dende Madrid e formado por axentes do Grupo Operativo de Intervencións Técnicas GOIT da capital de España e da Coruña estiveron registrando esta localización, onde tamén detiveron a un home de mediana idade coñecido como Catalán. Presuntamente actuaba como chamán e atendía na súa casa a persoas ofrecéndolles asistencia como vidente ou practicando rituais nos que sacrificaba animais. Ademais, esta actuación podería estar tamén vencellada pola presunta comisión dun delito de estafa. O detido residía de alugueiro na vivenda na que foi detido e da que os axentes da Policía Nacional retiraron diferentes caixas logo do seu rexistro. E chegou ao municipio sonense hai 8 anos, xunto a súa muller e 2 fillos. O operativo está baixo segredo de sumario e aberto, xa que os axentes teñen que avaliar a información obtida na exploración da vivenda.